Que tal? Benvidos ao Semanal Compostelán. Os concertos, teatros e actividades varias organizadas durante toda a semana como preludio ás festas do Apóstolo foron sen dúbidas protagonistas na actualidade de compostelá. Con todo, tiñan lugar na cidade outros asuntos destacados como a chegada ao Pazo de Xelmírez da exposición do Mestre Mateo tra a súa estancia no Museo do Prado en Madrid ou a recepción dos nenos saharauís no Pazo de Raxoi. Imos lembrar todo o que aconteceu esta semana. Voluns emitíamos o mellor do pregón das festas do Apóstolo. A cantante Uxía era encargada de inaugurálas dende o balcón do Pazo de Raxoi, facía o cun pregón pragado de historias e lembranzas, recitando o poema que Lorca lle dedicou a Santiago ensalzando o mellor da nosa cidade. E xa na sala de prensa do Concello coñecíamos que o 25 de xullo o Estadio de San Lázaro acollerá o segundo Memorial Antonio Bermúdez. Trátase dun evento dedicado ao lexendario xornalista deportivo que falecía hai un ano. A praza do Bradoiro volveu escoitar, como tantas outras veces, a Uxía. Pero desta vez non foi cantando, senón inaugurando as festas do apóstolo deste ano cun pregón cargado de historias, lembranzas, música e mulleres. E lembramos agora as divertidas cancións que tarareaban as Marías, que nos contan a cara B desta cidade. Elas foron rebeldes, ousadas, coloridas e alegres, unha presenza inesquencible. Debemos de unha música a estas dúas mulleres. Como rebelde e ousada tamén foi a infatigable xornalista, feminista e escritora Begoña Caamaño. Falou, contou e recitou o poema que el orca a Compostela. Xoven Santiago na noite escura, ervas de prata e de sono cobren a baleira lúa. Lembrou o teatro principal que para ela sempre será o escenario do seu querido Fran Pérez Narf. Non temos que inventar nada. Todo está na propia historia da cidade coa alma enredada en espiral, como diría un dos picheleiros máis lúcidos e amantes da súa cidade. É sempre presente o querido Fran Pérez Narf, que acantou como a ninguén. El é unha pérola da cigala. Un trasno de ollos grandes que pasea por esta aldea oculta, cidade de misterio, sementando sabiduría e música nas almas das noites máxicas de Compostela. Sentimos a presenza dun guerreiro da música que espallou a súa poderosa enerxía e o seu sangue afrogalego en riba do escenario do principal, que para min foi e será sempre o seu teatro. Uxía convidou a todo o mundo a facer unha reflexión, a vivir a cidade e as súas noites. Pensade unha cousa, despegade dos Netflix, dos chats e das redes sociais e ide aos concertos, ás salas de teatro, a bailar, a cantar e a vivir a noite de Compostela. A Sociedade Deportiva Compostela e o Club Deportivo Lugo veránse as caras o vindeiro 25 de xullo para disputar un partido na honra do xornalista Antonio Bermúdez. Este é o segundo memorial server para manter vixente o legado profesional do home que durante décadas foi a voz dos deportes nesta cidade. A figura do, do xornalista Antonio, Antonio Bermúdez, eh, que foi e será sempre no imaginario colectivo, pois... Eh a voz do, dos deportes da, da, da cidade, non? Sin menospreciar os xornalistas actuais, a menos diante do seu fillo, que tamén a voz dos deportes na, na cadena ser, eu, eu creo que Antonio Bermúdez e outros xornalistas eh, daquela época tiñan este perfil non de xornalistas de, de raza, da, da estirpe dos imprescindibles, e no caso de Antonio Bermúdez, bueno, pues forma parte do imaginario colectivo desta cidade. Antonio Bermúdez fillo segue os pasos do seu pai e quixo aproveitar a presentación deste segundo memorial para animar a xente a desfrutar da cidade nas festas e para que a ese de Compostela conte con moitos máis seareiros ao longo da temporada. Nestes días, que mellor que a Santiago Boi, non? A desfrutar das festas e tamén quería facer un pouquiño pois, o chamamento para que Tamén ao longo da tempada a San Lázaro Boi, se sou o lema para os xeareiros do, do Compostela da, da cidade para, para tamén axudar e animar a, o Compostela en cada xornada que, bueno, pois xa máis, máis calor, inda que moitos días pois faga fresco e frío no San Lázaro, bueno, pois para que estén a carón do Compost nesta tempada tamén ilusionante para tentar O equipo se meta no no priego do ascenso e, e, bueno, pois acabar as as mellores cotas, non? O segundo Memorial Antonio Bermúde disputarase entre o Compostela e o Lugo Vindeiro martes 25 de xullo no Estadio de San Lázaro a partir es das 8 da tarde. O martes 5, dos sete nenos saharauís que chegaban a Santiago con motivo do programa Vacacións en Paz eran recibidos no pazo de Raxoi Polo Alcalde e parte da oposición. Todos estaban encantados de vivir a experiencia por primeira vez ou de repetila. Tamén este día a Xencia de Doazón de Órganos e Sangue presentaba a súa nova campaña, Tidas o Tipo. Con ela queren despertar a solidariedade dos cidadáns para animalos a doar sangue. Hai menos de dúas semanas que aterrizaban no aeroporto de Santiago un total de 326 nenos saharauís de entre 9 e 13 anos. Facían o grazas o programa Vacacións en Paz, un proxecto de acollida temporal que leva a cabo a Asociación Solidariedade co Povo Saharaui e que ten como obxectivo que estes cativos deixen atrás por uns meses o clima de guerra do seu país e desfruten do verán as súas familias de acollida. En Santiago foron sete as que este ano participaron na iniciativa. E o xo alcalde de Santiago e representantes da oposición recibían no Pazo de Raxoi a cinco destes cativos que están a pasar o verán na nosa cidade. A maioría deles chegan a Compostela por primeira vez. Outros, en cambio, son xacas expertos en falar galego. Todos eles están maravillados pola comida, as praias e a calma que lles dan os fogares de acollida. Maite Isla, presidenta de Solidaridade Galega Copogo Saharaui, aproveitaba para lembrar que hoxe se celebrou un suizo en Rabat e a vez agradecía a solidariedade das familias santiaguesas e animaba que o próximo ano sexan máis as que participen. Este ano foron sete familias e esperemos que por ano sexe algunha máis, porque a ciudad de Santiago é unha ciudad moi solidaria, desde o Concello tamén sempre contamos con toda a colaboración e eu creo que este ano vai ser o empuxe, porque das sete familias a maior parte son todas novas e están tendo moi boa experiencia e polo tanto esperemos que para o ano pois vexan, veñan máis nenos ao Concello de Santiago. Atado agora a Xencia de Doazón de Órganos e Sangue centrar as súas campañas nas necesidades en os números en non baixar as doazóns que precisan para axudar as persoas que padecen distintos problemas de saúde. Hoxe presentouse unha nova e novidosa campaña na que por primeira vez ponselle cara a doadores e receptores. Que se centraba máis en os números, en as necesidades, en esas 500 donaciones de sangre, en esas 10.000 donaciónes eh, mensuales que precisamos para dar respuesta a todas as peticiones que, como os comentaba, tenemos y la vamos a, a, centrar más en poner cara a nuestros donantes y a nuestros receptores, ¿no? en sensibilizar a la sociedad de las necesidades que tenemos y el porqué. Baixo lema tira lo tipo, esta nova campaña de ADOS reúne experiencias reais que contan como un xesto tan sinxelo como a doazón de sangue pode mudar o rumbo das súas vidas. en la que cada uno cuenta una historia, ¿no? es decir, eh, son donantes eh, habituales, colaboradores eh, del centro de mucho tiempo, la mayoría, y eh, receptores, cada uno en una situación diferente, con una historia diferente, que comparten su, su experiencia. Y yo creo que es muy importante a la hora de sensibilizar, de, de, de pedir, sobre todo a los más jóvenes, que se animen a donar. que pongan cara aquel que, que lo recibe y que pongan en valor lo que significa para una persona que lo precisa pues eh, lo que es unha eh, una donación. Na actualidade en Galicia precisanse unhas 10.000 doazóns de sangue mensuais. Lembra que se quere ser doador, os únicos requisitos son ter máis de 18 anos e pesar máis de 50 kilos. O mércores, o concelleiro de Espazos Cidadáns, Jorge Duarte, anunciaba que van renovar parte da flota da policía local con vehículos eléctricos. Ademais, indicaba que os aparcamentos públicos contarán con plazas de recarga rápida con bonificación de tarifas para este tipo de coches. E seguíamos con máis actividades programadas con motivo das festas do Apóstolo, xa que o grupo de vacas anunciaba que esta fin de semana darán un concerto na Praza 8 de Marzo no que cantarán os éxitos cos que arrasan nas redes. Aproveitando a visita a Santiago dos impulsores do proxecto A Miña Cidade Intelixente, o Concelleiro de Mobilidade anunciou que os dous vehículos eléctricos que a toda agora raxoi tiña en préstamo pasarán a formar parte do Parque Móvil do Concello. Ademais, Jorge Duarte expresou a intención de introducir híbridos no transporte público e renovar parte da frota da policía local con vehículos eléctricos. A renovación de flota do, da policía local eh, sabemos, eh, está así xa pactado que a policía local, que un porcentaxe dos mesmos irá eh, destinado a vehículos eléctricos. Despois da de experiencia que vivimos na cidade con estes dos vehículos, bueno, creemos que para un servizo como que prestan no Concello, eh, con horario, eh, posibilidade de recarga nocturna sin ningún problema, podense utilizar perfectamente en canto a súa autonomía, eh, non, produce, eh, non dan ningún problema. Por lo tanto, é unha aposta moi clara pola introducción do vehículo eléctrico, tanto para a policía como o transporte público. Para que a cidadanía teña máis doado este paso cara a sostenibilidade, o Concello tamén vai facilitar a recarga rápida dos vehículos da veciñanza nos aparcamentos públicos da cidade. Pero creemos que o fundamental é difundir e divulgar estas esta posibilidade e tamén, como falaba, facelo de cara á veciñanza, introducindo prazas de recarga rápida nos aparcamentos públicos con bonificación de tarifas. Hai casi un ano que de vacas non tocan Santiago, pero o grupo de Paula Romero, Falla Díaz, Inés Salvado e Guillerme Fernández regresan o grande. Serán un concerto enmarcado nas festas do Apóstolo e dentro do programa Compostela, Territorio das Mulleres. Ocurrense a min tres ou catro motivos, polo menos, polos que estamos eh, moi felices. O primeiro é por tocar na nosa cidade, evidentemente. O segundo, por tocar nas festas da na nosa, da nosa cidade. Eh, o terceiro, formar parte deste de, de territorio das, das mulleres. Nos, non noso ADN, ademais de, de música e de humor, levamos en perso tamén eh, moito de reivindicación. Ademais de Debacas, este concerto do Vindeiro Sábado contará con María Gadú, a nena prodixo da música brasileira, dúas veces nomeada os Gramis latinos. Probablemente aquí non se xa tan coñecida como, como é eh, fora, pero eu creo que que todo mundo vai quedar sorprendido e que vai descubrir unha, artista bueno, a nivel internacional moi importante. De Vacas cantará a Modiño e todas esas versións cas que arrasan nas redes, un percorrido que vai dos grandes hits discotequeiros a unha particular revisión do mundo Eurovisión partimos moito da nosa adolescencia, temas que eso, Spice Girls, Backstreet Boys, no? que estiveron moi presentes e que bueno, absorbimos moito disto, tamén a adolescencia de Guillerme, que non é a mesma, que non o parece. e, e sobre todo iso, eh, temas que soaron moito, que es, maltratados polas masas, que lles desvestimos todo de, como, bueno, pues de, de un paque comercial, e, eh, e eh, bueno, eh, facémolas un pouquiño máis xeitosiñas o noso, o noso gusto tamén pasaremos así como unha revisión de Eurovisión e, e levaremos tamén aí así un par de temiñas que, que levamos tamén a, pues a Muñeira ¿no? O concerto de Debacas e María Gadú será o vindeiro sábado día 22 a partires das 9 da noite na Praza 8 de Marzo na entrada da Rúa de San Pedro O xoves chegaba ao Pazo de Xelmírez a exposición do Mestre Mateo tras a súa estancia no Museo do Prado en Madrid. Trátase dunha mostra que quere render homenaxe ao extraordinario taller creado en torno ao Mestre Mateo, director das obras da Catedral de Endios Cimentos. Tamén este día a Real Filarmonía presentaba o programa da nova temporada da orquestra. Serán 25 concertos de abono e dúcias de actividades a pederrúa. Máis dun millón de persoas visitaron esta exposición no Museo do Prado en Madrid entre os pasados meses de novembro e abril, e agora chega a Santiago, Dende oxe o pazo de Xelmírez acolla a colla exposición Mestre Mateo. Nela poderán verse por primeira vez esculturas reunidas de novo dende a desaparición da fachada mateana do Pórtico da Gloria. Destaca especialmente a figura masculina descoberta recentemente durante as obras de restauración da Torre das Campás, que tras estar exposta no Museo do Prado regresa a súas orixes. O presidente da Real Academia de Belas Artes amosabas encantado de que a mostra chegue por fin o pazo de Xelmírez, pois dixo a que as pezas dialogan de forma distinta. Eu como presidente da Real Academia solo teño que agradecer eh, a todos aqueles que cos que estuvemos traballando en, en, en estes proxectos e cos que seguimos traballando porque eh, xa está comunicado tamén en outras primicias, estamos con negociacións abertas con Metropolitan de Cloisters para poder conseguir levar entre o marco de 18 ou de 19 está esta mostra a cidade de a cidade de Nova York. Estamos ante unha exposición monográfica temporal con obras do mestre Mateo pertencentes ás coleccións de arte da catedral, ás que se incorporaron pezas doutros prestadores externos para ofrecer ao visitante a oportunidade de coñecer un período dourado na historia da Basílica comprendido entre os anos 1168 e 1211. Unha exposición que ofertará tamén a oportunidade de descubrir o gran traballo do mestre Mateo, o artista máis célebre que traballou na última etapa constructiva da Catedral Románica de Santiago e, sen dúbida, a figura máis importante da historia da arte do Camiño de Santiago. Así, con esta exposición ríndese unha merecida homenaxe ao extraordinario taller creado en torno ao mestre Mateo, director das obras da Catedral dende de os cimentos. Pese a que o 2016 foi o segundo ano da historia con menos recursos para a Real Filarmonía de Galicia, a orquestra cadou grandes éxitos tanto en concertos de abono como nos recitais celebrados fora do Auditorio de Galicia. Pero a verdade é que a pasada temporada foi a temporada na que a Real Filarmonía tivo o seu segundo ano con menos recursos, quero dicir, ou houve outro peor, no peor da crise, e que ao mesmo tempo tivemos máis concertos, saímos máis fora, tivemos máis abonos que nunca, por riba dos 500 abonos, unha sala de mil, É unha asistencia a medios concertos que supera os 800, quero dicir, e con, se si non lembro mal, Silvia está aí para tal, máis de sete cheos da sala, non? Quero dicir que, que bueno, pues realmente son datos que nos fan sentir orgullosos, pero que o listón está moi alto a ver se si desta volta somos quen de, de superálo. Seguindo con esa filosofía imposta por Paul Daniel de sacar a Real Filarmonía Rúa Orquestra arranca a nova temporada con varios concertos nos centros socioculturais we expand our little universe que en esta búsqueda de, de novos sitios e de novos espacios temos que sair moitísimo máis do auditorio. E por eso eh, empezamos, digamos, o programa que tedes aquí en setembro visitando por tercer ano consecutivo os centros socioculturais. Pero tamén en marzo tentaremos voltar no, a outros sitios da cidade, aos centros, outros lugares tamén para, para facer novos pueblos. Fuera, fuera. En En canto aos abonos, a renovación comeza o 4 de setembro, mentre que o prazo para os novos abonados iniciase o 11 dese de mes, serán 25 concertos nos que participarán estrelas como Paquito de Rivera ou Pacho Flores. Poránse en escena de máis dúas óperas e interpretarase unha obra cun malabarista e continuarán os concertos planenos e as iniciativas solidarias. O Benres, o Museo das Peregrinacións, inauguraba a exposición O Camiño de Shikoku, que recolle unha serie de pezas históricas e imaxes sobre o camiño xaponés. Ademais, imitíamos as imaxes do Pleno que estivo protagonizado polo portavoz da Plataforma de Vítimas do Albia. O Museo das Peregrinacións acolle dende hoxe ata finais de setembro unha exposición que amosa a historia e espiritualidade do camiño de Shikoku a través dunha colección de pezas históricas e imaxes da peregrinación na actualidade. Esta ruta consta dun total de 1.200 kilómetros e ten a súa orixe no monxe budista Kobo Daishi, que no ano 815 facía o camiño como práctica estética. O comisario da exposición, Kitayama Kinichiro, explicaba as partes nas que se divide. Consiste en tres partes. A primeira parte, para que se entienda como era a historia de Camino Shikoku, e despois, a segunda parte, como era a situación actuar de nuestro Camino de Shikoku, e a terceira parte, de lo que hemos hecho e que estamos facendo para esto, a inscripción de patrimonio de Humanidad. Ademais, o comisario explicaba que cada vez hai máis españoles que fan o camiño xaponés e máis xaponeses que fan o de Santiago, algo que evidencia similitudes entre ambas rutas de peregrinación. Os dos caminos casi tenen máis historia, historia de, de máis de mil anos e o camiño de Santiago é un culto jacobeo para chegar á tumba de Santiago Apóstol e despois, o camiño de Shikoku o eh, lo fundou e o hizo e o ilustro se chama Kukai Kobodaishi. A primeira guía do Camiño Shikoku foi publicada a finais do século por unha seta de Osaka chamado Shinen. Este libro é a prova de que a peregrinación por esta ruta tomou forma nese momento. Unha moción do BNG aprobada cos votos a favor de Compostela Berta, PSOE e Bloque Capstención do PP, exixindo a instalación dos sistemas de seguridade RMTS da liña de alta velocidade, serviu para dar voz no pleno ordinario de Xullo os representantes da plataforma de vítimas do Albia. O voceiro do colectivo Arturo Domínguez volveu a exixir unha investigación técnica independente. A tres días do cuarto aniversario da traxedia de Angrois, a Asociación de Vítimas demandou verdade, xustiza e reparación e soy o voceiro popular Agustín Hernández a pedir perdón. Exigimos verdad, justicia y reparación y la queremos por ese orden, estricto orden y no son negociables las dos primeras. Señor Hernández, si usted es un demócrata y como dice tiene corazón, pida perdón y exija públicamente algo tan legítimo y democrático como es la creación de una comisión de investigación parlamentaria. Un pleno no que a situación da Rúa Fernando III Santo volveu provocar un cruce de acusacións entre o goberno e os populares. Na moción que non foi aprobada os populares pediron máis medidas de seguridade en torno ao bar estilo con máis presenza policial e mesmo a instalación de cámaras. Que no puede haber pretextos, no puede haber pretextos para no actuar, no puede haber pretextos para, conseguir, para seguir consintiendo comportamientos incívicos en esa calle de Santiago. Sabemos que no es una cuestión sencilla de resolver, sabemos que es una, no es una cuestión que usted pueda resolver con un decreto con una simple orden verbal. En este sentido, quiero recordar que nuestro portavoz municipal, cuando se reunió con más de 50 vecinos hace unas semanas, eh, actuó con una absoluta honestidad intelectual y advirtió que esa, esta no era una cuestión de sencilla resolución. Pero tampoco es una cuestión. de resolución imposible. ¿no? Me viene a la cabeza aquella frase que decía un cebre político que decía «No creo que un futuro nefasto caiga sobre nosotros, hagamos lo que hagamos, pero creo que un futuro nefasto caerá sobre nosotros si no hacemos nada». Na sesión ordinaria de xullo tamén se lle deu luz verde a ampliación de usos dunha parcela de fontiñas para que a xunta poida levantar unha nova residencia da terceira idade. E agora deixamos vos ca presentación dos fogos do apóstolo, que poderemos ver o próximo luns pola noite, como sempre, na Praza do Obradoiro. Pequeñas acciones generan grandes cambios. Mejore su casa por la ventana. Silma Plus. Con más de 25 años de historia, neste apóstolo déixate guiar polas bodeguillas. Porque la innovación y el combustible de calidad non está reñido con el precio. Prolongamos la vida de tu coche. Acciona é a Ea encargada de organizar os Fogos do Apóstolo deste ano que prometen non defraudar. Serán 180 kg de pólvora, 3000 ordes de disparo e 40.000 vatios de luces son para un espectáculo que pretende equilibrar o audiovisual co pirotécnico, todo un reto para os seus organizadores que recoñecen que a noite do 24 é xa un referente mundial. Nuestra compañía ha participado en varias ocasiones, como ha dicho el alcalde, en esta, en esta celebración y realmente siempre es un, es un reto para nosotros y es, un, es una oportunidad magnífica de, de trabajar en un entorno como este y, y donde se mezclan además lo que es, son siempre las últimas tecnologías del mundo del espectáculo con los fuegos artificiales y con la, el propio marco. ¿no? Esto no se produce en muchos sitios alrededor del mundo y desde luego Santiago de Compostela todos los años es un referente mundial. O espectáculo audiovisual fará un repaso por la figura do apóstolo a través da historia da arte. Ademais, percorreremos a tradición da cidade revivindo, por exemplo, a festa do Se trataban unhas carreras de caballo que se producían en campo abierto allí por donde la ermita de San Cayetano e al jinete que ganaba, Que desde luego no estamos hablando nunca de un noble, sino alguien del pueblo, eh, se le colocaba un cendal, que era una, una seda muy larga sobre la cabeza y que era el, el signo de la victoria, y con ella recorría toda la ciudad. Bueno, pues esa escena la vamos a reproducir nosotros en nuestro espectáculo hasta llegar a la, a la Oradoiro, que era donde el deán de la catedral hacía entrega de un, de un premio. O espectáculo audiovisual poderá verse de novo 25 e o 26 en dous pases cada día, ás 10 e e ás 11 media da noite. Para o 31 está previsto o fin de festa con outro gran espectáculo pirotécnico con case 5.000 unidades pirotécnicas. Antes dos fogos, este domingo celebrarase outra das citas máis tradicionais das festas, a xornada de folclore que xa leva 49 edicións ás súas costas. A praza da Quintana encherase dende as nove e media da noite do mellor baile tradicional da man dos tres grupos máis enlleiros de Santiago, Brincadeira, Cantigas e Agarimos e Ultrella, xunto co grupo de Pontebella de Teo. As festas deixaronnos tamén un dos pratos fortes da programación. O concerto de Uxía, a pregoeira do apóstolo deste ano, ca Real Filarmonía de Galicia. A cita que acadou gran éxito de público serviu para repasar os 35 anos de trasectoria musical da cantante cunha selección de temas arranxados para a orquesta grazas á compositora Celtia Montes. A orquestra, dirixida por Paul Daniel, tamén interpretou algunhas pezas de música clásica. Pequeñas acciones generan grandes cambios. Mejore su casa por la ventana. Silma Plus. Con más de 25 años de historia, neste apóstolo déixate guiar polas bodeguillas. Porque la innovación e el combustible de calidad non está reñido con el precio. Prolongamos la vida de tu coche. E con estas novas tan festivas deixamos vos ata vindeira semana. Grazas por estar con nos e disfrutade dos fogos da noite do lunes.